Ola, chamame Jessica e traballo no CIN investigando sobre a regulación da ingesta de alimento en peixes. Son predoctoral do Grupo de Investigación de Fisioloxía de Peixes Fish2Fish e os obxectivos da miña tese centranse en caracterizar os sistemas sensores de nutrientes ao longo do trato gastrointestinal utilizando como modelo de investigación a troita coda abella. Cos resultados desta investigación buscamos coñecer os procesos que subxacen á alimentación dos peixes, como detectan os nutrientes, que señais se orixinan e como informan ao cerebro para que este xere a orde de fame ou saciedade. Isto é moi importante para mellorar o proceso de alimentación na industria acuícola. A súa optimización axuda non só a reducir costes de produción, senón tamén a disminuir a cantidade de desperdicios que poden desencadear indesexables problemas medioambientais. Por outro lado, como último obxectivo deste proxecto, queremos incorporar o uso de liñas celulares derivadas da troita. Os estudos con cultivos celulares permiten abordar cuestións biolóxicas a nivel celular de forma máis económica e eficiente, coa importantísima ventaxa de reducir drásticamente o uso de animais en investigación.